Ola, moi boa noite, que tal están? Hoxe non lles vou dar conta da actualidade da xornada como fago cada día, ou sí, porque a actualidade pasa hoxe pola gran festa que organiza o Grupo Correo Gallego. Como ven facendo dende 1990, a empresa xornalística da capital de Galicia quere distinguir aquelas persoas que axudan a facer país e que o fan dende ámbitos moi diferentes, como a ciencia, o deporte ou a empresa. Faino con esta gala de entrega dos premios gallegos del año que van poder vivir connosco de seguido. Unha noite moi especial a que non quere faltar ninguén. When we kiss, my heart's on fire, burning with a strange desire. And I know each time I kiss you that your heart's on fire too. So, my darling, please surrender. So warm and tender, let me hold you in my arms, dear, while the moon shines bright above. All the stars will tell the story, all the love and all its glory. Let us take this night magic and make it a night of love. Won't you please surrender to me? Your lips, your arms, your heart, dear. Os protagonistas desta noite son, como non, os premiados. O primeiro, o que mereceu a distinción de Gallego del Año, empresario Jesús Alonso, responsable de firmas como Gealfer ou Gealsa. Con el, as outras 12 persoas ou institucións que recibiron eses premios de Gallegos del mes. Con eles, ou cas persoas que os representaron hoxe nesta gala de entrega de premios, falamos uns minutos antes do comezo da cerimonia. Dicía que o gran protagonista desta noite de festa do Grupo Correo Gallego é a persoa que recibe o premio de Gallego del Año. Nesta ocasión, o premiado é a persoa que agora me acompaña, é Jesús Alonso. Boa noite. Boa noite. Que tal recibe este premio, que este recoñecemento que lle outorga o Grupo Correo Gallego? Bueno, con mucha alegría y sobre todo porque a mi familia, yo no me lo esperaba, como es lógico, ¿no? Pero a mi familia le agradó muchísimo, a mi mujer, los hijos, los nietos, y en fin, es una circunstancia que bueno, es una vez en la vida, pero a mí aún me llegó tiempo. É un recoñecemento este a unha persoa emprendedora. Agora está un pouco de moda, non? Esta palabra de emprendedor, pero vostede xa foi emprendedor no seu momento, non? Sí, pois levo moitos anos. Cerca de 60 anos, sí. Que pasa que fomos moi afortunados e hai moita emprendedor, pero non todo o mundo ten a mesma suerte, que duda cabe. Nos creo que a dedicación, o traballo e ese concepto de la vida de que nada dignifica máis al hombre que el trabajo es lo que verdaderamente nos hizo tener a todos una dedicación formidable. Yo estoy orgulloso de los 5 hijos que tenemos, que naturalmente son hoy la gran base de la empresa. E vostede, ademais, foi empresario que nunca olvidou as súas orixes, non? O seu boiro natal. Sí, claro, ni o vou olvidar nunca, ni o vou olvidar nunca. Es natural. Pero ademais tivo en conta os seus veciños, non? A hora tamén de, pois iso, de crear emprego, de telos en conta, non? Tamén para facer empresa, tamén os traballadores son importantes para iso. Sí, naturalmente son la base. Sin eles non hubiéramos chegado aquí. Eso es evidente, ¿no? Claro, ahora
tuvimos que estendernos. Bueno, afortunadamente estamos en moitos países, pero bueno, con éxito. Pois a desfrutar da noite. Moitas gracias. Graciñas. Moitísimas gracias. Falábamos co principal protagonista desta noite, co gallego del año, que como viron era Jesús Alonso, pero esta noite tamén foron premiadas outras personalidades e outras institucións. Son os galegos de cada mes. Empezamos polo mes de outubro de 2011, e esta distinción foi para don Salvador do Mato. Boa noite. Boa noite, que tal? Como recibe esta distinción vostede? Ai, pois, abrumado e contento. Sí, estou contento e satisfeito, pero un pouco abrumado, porque a verdad, cando ves ao lado os outros que están, dis, bueno, a mí por qué? Pero bueno, en fin, estou contento e agradecido. Bueno, o Grupo Correo Gallego xustifica este premio pois polo seu labor, ás veces na sombra, que parece un pouco escondido, non? Que o mellor non se nota tanto, pero que é moi importante para que as cousas saian ben, por exemplo, na visita do Papa. Tivemos non hai moito tempo unha, e o seu labor foi fundamental, non? Sí, non sei se fundamental, pero foi importante, sí, evidentemente. Decir outra cousa sería unha humildade que non ven ao caso. Agora, todo o pasado, como se ve todo o traballo que supón organizar unha visita do Papa? Pois parecerálle a vostede extraño, pero eu olvídome xa despois. Ou seja, sí, a todo o pasado, efectivamente, ou solamente queda cas partes que a satisfacción, e olvidas un pouco do traballo que é moito e das preocupacións, a veces das intemperancias que un comete cos colaboradores, etc. Todo iso xa non conta, esquecino totalmente. E séntese vostede con forzas para unha próxima? Teremos esa sorte de volver a ver o Papa por Compostela? Hombre, este dame un pouco, creo que non será fácil. O seguinte, bueno, vamos a esperar. Bueno, pois moitísimas grazas e a desfrutar un pouquiño da noite, que tamén lle toca. Gracias a vostede, gracias. Estamos con Rafael Silva, director xerente da Rosaleda e un dos premiados nesta 23ª gala dos Gallegos del Año. Rafael, que significou para ti este recoñecemento? Primeiro, unha grata sorpresa. Non sabía que a miña evolución fora seguida por o Grupo Correo Galego, pero a verdad, unha vez reposto a sorpresa, unha enorme ledicia. A verdade é que foi un premio que reflite todo o que é o bo da sociedade, e además que che deu o Correo Galego, o periódico que reconoce a túa cidade, que reconoce a tua trayectoria, moito mellor aínda. E aparte neste momento tan bo para vos, non? Porque a ampliación do que será a Rosaleda con esa compra de la Esperanza... Sí, a verdade é que iso é un proxecto moi ambicioso, é un proxecto que ahora posiciona con un tamaño xa moi importante para afrontar outro tipo de proxectos a medio e longo plazo. A compra da Esperanza para non ser unha cousa moi necesaria, a verdade foi no peor momento da historia financiera, eso hai que reconocelo. Creo que na historia non houve outro momento peor para facer unha inversión deste calibre, pero bueno, é un momento que nos toque ahora, hai que sacar adiante. Moi contenta por premiala desta maneira, para ela lle fai moitísima ilusión. E vostedes, cando Verónica dixo que ela realmente tiña esta vocación, que quería dedicarse ao fútbol, non é moi habitual, non? Nunha rapaza, como o tomaron? Sí, bueno, eu como pai, pois moi ben, xa era un dos principales que estaba con ela, entonces, como me gusta o fútbol, tanto tiña un hermano, que, bueno, eu ten aínda, claro, entonces, practicando fútbol eu con eles, pois, bueno, moi ben, contentísimos. Además, chega este premio nun día para ela especial, non? Despois de marcar un gol aí moi importante para a selección. Sí, desde logo que sí, que tuvo que pasalo moi mal, porque antes fallou un penalti e, bueno, moi contenta. Falaron con ela xa despois dese partido, que lles contou? Sí, pois que estaba moi contenta. Bueno, pois nada, moitas gracias e a seguir apoiando, non? Que é o importante. Claro que sí, gracias a vos. Estamos agora con Xosé Bustelo, premiado no mes de xaneiro deste ano, e unha eminencia científica. Que supón para vostede este recoñecemento? Bueno, pois eu creo que, sobre todo, é un recoñecemento a unha trayectoria que, no caso científico, sempre se dilúe un pouco, porque, obviamente, o traballo dun científico é un traballo colectivo dun grupo de investigación, entón, realmente, é casi un recoñecemento a todo o grupo de investigación que dirixo, e un pouco as cousas que temos feitos, non? É un doble satisfacción, porque o feito que moita da miña carreira se desenrolou fora de Galicia, pois que todavía se acorde estando fora, pois é unha doble satisfacción, non? Vostede defende a necesidade nun momento dado de marchar para regresar. Sí, hai un concepto equivocado sobre o que é a fuga de cerebros.
no sentido de que se cree que simplemente por salir fora eso é negativo. No, é dicir, eu creo que científicos, incluso non científicos, debemos salir fora a formarnos, a aprender novas cousas, e realmente onde se produce a sangría intelectual é cando despois queremos volver e non podemos. Entón realmente non é que a xente non teña que ir, ten que salir fora, o que ten que pasar é que unha vez que se forme adecuadamente e cumple unha serie de requisitos, pois que poda volver e poda realizar a súa función investigadora ou de outro tipo de traballo na súa propia terra, non? Supoño que para vostedes esta é unha noite un pouco complicada, non? Para reciben unha distinción que nunca quixeran ter recibido, non? Pois sí. Bueno, aunque xa temos bastantes distincións que nos foron dando, pero sempre é moi emotivo recibir algo dos nosos fillos. Fora mellor que fora de outra maneira, como os outros galardonados, pero bueno, tocounos a nosotros. Estamos moi emocionadas. A xente, bueno, se portou moi ben con nós. Sí. Hemos recibido moitas mostras de cariño, pero bueno, é inexplicable o que... Non sei, é que yo non sei que dicirte. Eles todos isto lles iba a caer un pouco grande, sí. Que eran os nosos fillos eran moi sencillos, moi traballadores e moi sencillos. Pero bueno, está ben que os recorden, porque o que fixeron eles foi impresionante, non o fai calquera. Está moi ben que nos recorden de alguna maneira. Eso sí, moi agradecidos, porque temos moito apoio, pero a vida dos nosos fillos non se paga con ningún. O que fixeron... Pois estamos con outra das premiadas nesta noite, Lea Galega do mes de marzo, María Castro. Noraboa, en primeiro lugar. Gracias. Como recibes esta distinción? Bueno, esta distinción miña non é de Todos Juntos Podemos, pero recibo con moito orgullo e moita ledicia. Supoño que o mellor tamén pensando que o gallá non fora necesario, non? Que existira Juntos Podemos. Pois sí, esa é parte do meu que quero dicir despois no discurso pequeniño que temos preparado, pero é que eso, que non tendemos a crecer, que o que tendemos é a desaparecer e o gallá algún día non sexamos necesarios. Moi agradecida e moi reconocida. Realmente para nós que estamos nun momento difícil con a crisis, levando a cabo estes traballos de investigación de novos fármacos, pois indudablemente é un recoñecemento que tamén nos dá visibilidade e nos permite, en cierta maneira, mantener o apoio e o ánimo. Agradecémoslo moito. Cristina, tides unha chea de premios, unha chea de recoñecementos, pero bueno, supoño que os que veñen daqui da terra teñen un sabor un poquinho especial, non? Sempre que haxa unha excusa para volver a Galicia, sempre intento estar aquí. Non me fai nada, tantísima ilusión como volver a terra precisamente para recibir un premio. Levo 14 anos de carreira en solitario e recibir o apoio dos teus, da túa terra, é para mí unha emoción enorme. E hoxe, ademais de recoller o premio, tamén gozaremos da túa arte, que eso supoño que para ti tamén é un luxo. Son unha muller premiada, pero son premiada por isto tamén, non? Bueno, é o bonito tamén desta profesión, non? Que tes a oportunidade de mostrar o que faz en moitos xeitos. Non? Son gaiteira, son pianista, son músico, tamén fago proxectos de emprendedora cultural, de dirección de festivals, e algo precioso, non? O xeito de que podas agradecer un premio non só coas verbas, senón tamén coa tua música. Estamos agora con Pachi do Pico, porque tamén hai que premiar o esforzo. O Deportivo baixar a segunda, pero remontou, fixo unha moi boa temporada en segunda, porque eso tampouco hai que olvidalo, pero remontou e está en primeira. Eso xa é un recoñecemento, pero que ainda por riba o Grupo Correo Gallego lle recoñeza pois un pouquiño máis que para vostede. Si, a verdade é que é unha satisfacción tremenda o recibir a agasallos despois desa exitosa tempada na segunda división, batindo moito dos récords do fútbol español nesa categoría, non? E bueno, despois do reconhecimento da afición, que é o máis importante que un pode ter, con unha gran evidencia de gran simpatía e todos os premios que estamos recibindo dun tempo para esta parte son ben recibidos. Isto do Correo Galego, pois moito máis, como últimamente nos están premiando outros medios, tanto radiofónicos como de prensa escrita, que é unha delicia recibilos. Víamos o noso compañeiro Carlos Roma falando ca xente do Depor e agora falamos ca xente do Celta, que reciben este premio compartido, aínda que supoño que a rivalidade mantense, non? Por suposto, é unha rivalidade moi grande, pero tamén esperemos que sea moi sana e que sea unha festa este
partido que coincide con o premio na mesma semana, formidable. E hai dicir que teñen que recoller un premio xuntos, pero logo no campo vais olvidar, non, toda a simpatía. Con do Pico, con Augusto, levámonos extraordinariamente ben e sempre será un placer estar con eles recollendo calquer cousa. E se é un premio como este, moito mellor. A marxe de xa dixo que supón para o Celta recibir esta distinción compartida co Depor, bueno, pois que recoñece un pouco o traballo, non, do fútbol, o traballo que supón para os deportistas e tamén para o equipo directivo do club, bueno, pois subir, que ás veces custa, non? Unha vez que un baixou ter que subir. Pois sí, nos tiñamos unha espinilla clavada aí por haber baixado o equipo e foi unha satisfacción moi grande voltar a primeira e a facelo cunha afición detrás que está entusiasmada con o equipo e queremos que a ciudad tamén o respalda. Confieso que con cierta sorpresa. Y en este caso, además, voy a decir otra cosa, claro, en el acto de hoy pues tiene un valor añadido, porque se rinde tributo a quienes han merecido este premio a costa del mayor de los sacrificios. Y eso pues produce emoción y quizás no osadía recibir un premio en estas circunstancias, pero bueno, yo lo agradezco mucho. Tiempos fáciles, no, tiempos muy difíciles, pero bueno, yo creo que los tiempos difíciles tienen que superarse y aprenderemos de la experiencia y hay que confiar en que saldremos fortalecidos y seguiremos el camino. Sí, la verdad es que estos premios siempre, bueno, Sofía está muy contenta por este premio, Sofía y Tamara, y la verdad es que les hace mucha ilusión recibir el premio que les hayan dado el Gallegas del Año en el mes de agosto. Sí, la verdad es que estoy muy orgullosa de mi hermana, de que haya llegado a conseguir la medalla y bueno, estamos todos disfrutando todos estos premios y la verdad es que fue un camino muy largo y muy duro y ahora hay que disfrutar de todos estos premios, la medalla y demás. Chano Rodríguez é un dos premiados, un dos galardonados nas Olimpiadas, nas Paralimpiadas. 4 veces había sido a las Olimpiadas, sí. ¿No? ¿Qué se siente al lograr ya por fin, o al lograr medalla? Bueno, la verdad que todas tienen su trabajo, todas tienen su historia y evidentemente tiene una emoción increíble, ¿no? Tiene mucho trabajo encima, con lo cual siempre cuando te preguntan ¿y qué sientes? Bueno, de momento descansar, que es lo importante. Y sobre todo, pues el hecho de que estemos aquí pues hace que digamos que el éxito deportivo que hemos tenido en estas 4 Paralimpiadas pues se viva de una forma más tangible, ¿no? Chano, hay una pregunta que es obvia. El esfuerzo deportivo existe, pero en vuestro caso es mucho más esfuerzo, ¿no? Bueno, yo siempre digo lo mismo, no es más ni es menos. Cuando se habla de deporte de alto nivel, es deporte de alto nivel sin adjetivo. No hay ni mejores, no hay ni peores. Cuando yo me tiro a la piscina a hacer mis entrenamientos, mi entrenador me pide el mismo esfuerzo que le puede pedir a Michael Phelps. Hombre, pues con agradecimiento sobre todo por haberse acordado de nós e nada, con felicidade. É ano olímpico, entón, pues bueno, é un momento un pouco tamén de ter algo de protagonismo aos deportes que non son deportes tan mayoritarios como pode ser o fútbol o balonmano, o baloncesto ou outros deportes. Estou encantado de poder disfrutar hoxe deste premio, que para min é super importante, non? Para todo calquera galego, pois que lle o Correo Galego que pueda disfrutar hoxe deste gran trofeo, deste premio, non? A galardonado, pois mira, é un luxo para min poder estar hoxe aquí. Bueno, a verdade é que dedicar a moitísima xente, non? Sobre todo dos resultados, non? Que tuvimos nos xogos, sobre todo pois a xente que nos axuda, non? Aos patrocinadores, ao grupo Supermercado Freud, que no cal milito eu, estou durante todo o ano neste club, axúdame moito durante todo o ano, a Fundación Deporte Galego, como non, que somos privilexiados, por iso temos un gran nivel aquí en Galicia, e bueno, a toda a familia e a miña filla, que tamén se o merece. Xa ven que os premiados merecen o aplauso de toda a sociedade galega e os que nos gobernan sábeno. Por iso, cada ano esta iniciativa do Grupo Correo Gallego recibe o respaldo das principais autoridades do país. Todos coinciden en que esta iniciativa do Grupo Correo Gallego é a mellor maneira de subirnos a autoestima e de demostrarnos que os galegos podemos conseguir todo aquilo que nos propoñamos. I hold you in my arms as the band plays. What are those words whispered, baby? Just
noite de festa esta do Grupo Correo Gallego, pero unha noite na que recibimos moitos apoios institucionais, por exemplo, da Xunta de Galicia, representada polo seu presidente en funcións, Alberto Núñez Feijóo. Boa noite. Moi boas noites. Bueno, estamos unha noite máis de festa no Grupo Correo Gallego e vostedes apoiándonos. Pois sí, hai que apoiar sempre as festas que supoñen un recoñecemento de galegos e de galegas, e o Correo Galego leva 23 edicións, pois mandando unha mensaxe de que Galicia non se rende, que este é a mensaxe fundamental. Para min é unha honra, por suposto, participar nunha festa a festa que queren celebrar os traballadores e os directivos do Grupo Correo Galego. Ademais, o Grupo Correo Gallego sempre adoita premiar a xente de moi diversos ámbitos. Bueno, Galego do Ano é un emprendedor, podemos dicir, non? Sí, no, Jesús Alonso é un emprendedor con éxito, un emprendedor que empezou, se non recordo mal, facendo cousas modestas como vendendo máquinas de coser ou facendo textil, e que chegou a manter o textil, e agora ese grupo se expandiu e fai pois probablemente a primeira comercializadora de conservas de Galicia, unhas primeiras de España, ademais de ter outros investimentos en materia enerxética e outros. En definitiva, creou emprego, non? Creou riqueza, ese é o fundamental. E logo nos galegos do mes temos, bueno, pois xente de ámbitos moi diversos. Non sei se vostedes se quedaría con algún premiado. Hoxe tivemos, obviamente, moitas palabras de recordo por esos heróis do Orzán, que sería o premio que a ninguén lle gustaría ter que dar, non? Sí, aí están as nais de esos heróis do Orzán, de esos policías que, cumprindo con un deber, perderon a vida. Esa é a parte da tristura, pero tamén a parte da grandeza deste pobo. Tamén están os grandes deportistas, os grandes triunfadores das Olimpiadas. Galicia, 5 medallas nas Olimpiadas. Somos un país pequeno de menos de 3 millóns de habitantes e temos máis medallas que algún estado, con moito máis población, non? Está o Depor Celta, que supón sen ninguna dúbida que Galicia é unha comunidade de primeira porque ten equipos de primeira. Están pois o conxunto de profesionais, de artistas, de empresarios, de investigadores, en fin, os mellores profesionais que ten Galicia neste último ano 2012. No Depor Celta non sei se pedirte que se molle, a cal vai aplaudir máis? Non, eu son un galego máis que neste caso teño unha representación adicional e o meu cargo exixe a imparcialidade, que gane o que mellor xogue, se é posible o empate, senón o que mellor xogue. A min o que me interesa é que o Depor Celta ao final da Liga, do mesmo xeito que ano pasado conseguimos que os dous subiran a primeira, que se manteñan en primeira en postos, se é posible, da metade hacia arriba. Bueno, a marxe de todo, esta é unha noite para subirnos a autoestima a todos, non? Sí, creo que son necesarias este tipo de noites porque Galicia é un pobo que permanece vivo. Hai moitos povos que desapareceron, hai moitos nacións que sucumbiron a outras civilizacións, hai moitos lugares que estuveron poblados por xente que agora xa non conforma un pobo, e, sin embargo, nós, a pesar das dificultades, somos un pobo en permanente superación, e somos un pobo que está vivo en pleno século XXI e que está disposto a seguir vivo durante moitos séculos. Pois sí, como todos os anos, a verdade é que é un motivo pois para premiar a diferentes persoeiros da nosa cultura, da nosa sociedade civil, tanto de Santiago como de Galicia, e é pois un placer e, por suposto, pois un motivo para pois estar con a xente e, insisto, recoñecer ese traballo en diferentes ámbitos, no deporte, na cultura, na investigación. É un motivo de festa. Pois a verdade é que, bueno, é un acto moi importante, eu creo que eles están moi contentos, saludeinos agora ao entrar, e todo o recoñecemento un pouco para a xente que está a traballar en sanidade e en outros campos. A verdade é que me parece unha moi boa iniciativa. Pois como ten que ser, creo eu que é importante que un grupo editorial como é o Correo faga estes recoñecementos a todas as galegas e os galegos que o mereceron ao longo do ano. É lóxico que o Goberno da Xunta este aquí dando un respaldo a un grupo editorial tan importante como sodes os do Correo. Sen dúbida estamos nuns momentos moi difíciles nos que toda Galicia, todos os galegos están pasando por unha época moi complicada, polo tanto temos que darnos pequenas alegrías de recoñecemento de traballo, de que vexan que o bo traballo, o traballo continuado e o traballo en prol dos intereses tamén de Galicia ten a súa recompensa.
Os premios Galego do Ano do Grupo Correo Galego e creo que é unha obriga estar aquí, non só como membro, quero dicir, dun goberno, sino neste caso tamén como galego que ademais quere dar esa constancia, esa xente que está a recibir ese premio tan merecido. Como dicía, esta iniciativa do Grupo Correo Gallego ten o respaldo de todas as institucións, como non podía ser de outro xeito, tamén do Concello de Santiago, representado esta noite aquí polo seu alcalde, Ángel Currás. Boa noite. Boa noite, Inés. Bueno, apoiando esta iniciativa do Grupo Correo Gallego, que leva 23 anos, pero ca mesma forza, non? Son 23 anos, eu non diría que a mesma forza, eu diría que aumentando esa forza cada ano, aumentando ese éxito cada ano, non? Cada ano é un novo reto, é unha nova aposta, e eu creo que a sociedade galega además o entende perfectamente porque cada vez se implica máis precisamente nesto, non? Ademais, esta é unha noite de subirnos a autoestima a todos, non? Que vemos que temos valor en moitos campos da vida. Bueno, eu o dixen moitas veces, facer un recoñecemento, premiar a labor de persoas que durante moitos anos están desenvolvendo a súa actividade por Galicia no eido da medicina, da investigación, da empresa, do deporte, en fin, da arte, da música. Eu creo que é recoñecer tamén a Galicia e apostar polo desenvolvemento de Galicia e pola credibilidade de Galicia. Non sei se vostede ten especial predilección, por dicirlo así, por algún dos premiados ou algún dos, bueno, pois eso, algún dos recoñecementos que vostede lle orgullecera máis que outro. Eu valoro muchísimo o premio de Jesús Alonso, a quen coñezo, sei o que traballou por Galicia desde o mundo da empresa e en momentos, ademais, en algún deles difíciles. Por iso eu valoro muchísimo, pero eu creo que no seu conxunto todas as persoas que foron premiadas aí, desde o primeiro hasta o último, son persoas que deron moito por Galicia, que siguen dando moito por Galicia e de unha forma calada, de unha forma silenciosa, pero tamén entregada cada día e cada ano. Moitísimas grazas e desfrutar da noite. Moitas gracias, Inés. Sí, bueno, aparte que por cargo, por así decirlo, me corresponde, pero bueno, creo que tamén no aspecto persoal, pois tamén evidentemente non podía fallar, non? Eu non foi o primeiro traballo, pero sí foi o meu segundo traballo en Santiago de Compostela, nada máis rematar a carreira de xornalismo, e sempre estive moi ligado a esta casa polo agradecemento a aqueles anos de traballo e sobre todo por seguir con moitísimas amistades dentro da empresa. O Grupo Correo Gallego recibe hoxe o apoio, como dicía, das distintas institucións, da Xunta, do Concello de Santiago e tamén do Goberno Central, na figura do seu delegado en Galicia, Samuel Juárez. Boa noite. Hola, boa noite. Como valora vostede esta iniciativa do Grupo Correo Gallego que leva xa 23 anos? Hombre, sempre é un referente no ano en Galicia facer esta xornada onde se distingue a xente que, por outra banda, pois sempre son xente moi destacada e que merecen un reconocimiento da sociedade galega, por lo tanto, pois contento de estar un ano máis aquí. Ademais, xente de ámbitos moi distintos, non? Temos un pouco de todo para escoller. Sí, desde logo este ano para min ten unha característica especial e é que pois se recoñece aos policías falecidos este mes de xaneiro, que me colle moi de preto, era xente que traballaba para min, para toda a sociedade galega. E tamén se recoñece como galego do ano a unha persoa coa cal tuve moita relación profesional no meu pasado no sector pesqueiro, Jesús Alonso, que é un empresario pois realmente emblemático en Galicia, por lo tanto, pois todos son xente moi destacada, pero para mí unha significación especial en estas dúas partes. Yo creo que, sobre todo en un acto como este tan significativo, en el que tantas personas pues ven un reconocimiento a la labor que han hecho o están haciendo, yo creo que eso todos nosotros lo debemos de compartir como agradecimiento a lo que han hecho y, por supuesto, como también un motivo de esperanza para que otras personas sigan estos mismos caminos. Las he visto siempre con mucha simpatía, con admiración, porque me parece que es un esfuerzo muy meritorio por parte del Grupo del Correo Gallego por premiar la excelencia y premiar la referencia del trabajo bien hecho, de la imaginación, del esfuerzo, de todo eso que reúnen cualidades los gallegos del año, los gallegos del mes y el gallego del año. Y no hay ninguna sociedad que vaya bien si no tiene realmente esos estímulos, si no premia su excelencia, si no les muestra a los demás
lo que se puede hacer, cómo se puede alcanzar el éxito. Estou agora con don Xardo Fernández Albor, doutor, expresidente da Xunta e un incondicional ano tras ano destes premios Galego do Ano. Supoño que este ano está vostede especialmente contento polo recoñecemento director xerente da Rosaleda, non? Pois sí, é por miña sobriña María Castro. Ah, tamén, non sabía que María Castro era a súa sobriña. Bueno, o marido dela. Sí. Entón todo queda... Hoxe é unha noite moi especial, non? Fantástico, sí. Vostede que supoño que faltaría a moi poucas das galas dos galegos do ano. Cando estaba enfermo, cando estaba fora de Galicia, pero senón estou sempre aquí. Hombre, soy forofo de un equipo de fútbol, admiro a Cristina Pato, reconozco el heroísmo y por qué no también pues estamos todos orgullosos de Gealsa, por no citar a los 13, ¿no? A 12 más 1, ¿no? Galicia tiene mucho mérito de tener tanta gente tan brillante y que vale tantísimo. Especialmente este año tenemos muchísimos deportistas que son chicas y chicos que valen mucho, pero no solo ellos, sino los héroes que tuvimos en Orzán, las chicas de la solidaridad, de la música, el gran empresario que tenemos de Gallego del Año, la investigación. En fin, y luego además otra cosa importante es que nos responde Galicia, nos responden y están con nosotros. Y eso nos merece la pena. No, y que de otra manera su labor pasaría desapercibida, y son labores muchas veces que no son brillantes, no salen en los periódicos, no tienen nombre y apellido, son personas sencillas pero que hacen cosas muy muy grandes. Buenas noches, y sí, es una gran iniciativa porque es el reconocimiento de la valía de mucha gente que de otras maneras la sociedad en ocasiones no se la reconoce. Por lo tanto, la iniciativa es interesante, es importante y estamos muy contentos de que se vaya prolongando en el tiempo. Hablábamos ya con algunos de los premiados y bueno, pues se manifestaban encantados con esta iniciativa del Grupo Correo Gallego, sobre todo porque se está atendiendo a parcelas que a veces están un poco olvidadas, la ciencia, por ejemplo, el deporte, que a veces nos olvidamos un poco, ¿no? Del deporte a veces no tanto, porque los medios de comunicación nos lo recuerdan todos los días. Si no es con la quiniela, es con alguna Fórmula 1 o con otra cosa. Pero la ciencia sí, precisamente no estamos en el mejor momento de la ciencia ahora mismo, en este momento, y simplemente habrá que ver la sentencia de los sismólogos italianos que han sido condenados por el terremoto del Áquila y que toda la ciencia mundial se ha opuesto y se ha manifestado en contra de esas situaciones. O sea que no vive su mejor momento la ciencia. Es importante que reconozcamos a los hombres de ciencia y me alegro yo mucho que los premios del Correo Gallego se acuerden realmente, pero no para ahora, sino permanentemente de la ciencia.